Bueno, despois do éxito importante de todas as mobilizacións que se levaron a cabo, que a máis daquelas que por iniciativa propia levaron os centros e realizaron durante estes días, hai que lembrar que levamos a cabo 2 folgas xerais con a participación máxima mayoritaria do profesorado. Ao mesmo tempo percorremos por 4 veces as rúas de Compostela con unha participación moi importante do profesorado, e tamén levamos a cabo unha acción de brazos caídos en todos os centros públicos de Galicia. Estas foron as accións máis importantes, ás cales hai que sumar diferentes resolucións dos propios claustros e, como dicía antes, distintas accións que os propios centros, de maneira moitas veces original, levaron a cabo. Unha vez esgotado, podemos decir, este calendario, e que a Consellería non está disposta a rectificar, nin está disposta a dar un xiro importante na súa política educativa, desde a CIGA Ensino propuxemos ás outras organizacións unha serie de accións, de mobilizacións e de actuacións para todo o mes de outubro, das cales hai que destacar que o día 11 levaremos a cabo unha acción, un acto en todos os centros públicos coincidindo co recreo, no cal se amosará o rexeitamento a estas medidas. Ao mesmo tempo solicitamos dos centros que ponduron unha pancarta ou calquer tipo de cartaz que realmente que constate o rexeitamento a todo o que está a facer a Consellería de Educación. E tamén, o día 18, levaremos a cabo concentración nas 7 cidades, máis nas localidades de Vilagarcía, na localidade da Garda e na localidade de Foz, para tamén amosar o rexeitamento á política educativa do Partido Popular, e pretendemos realmente que participen, que protagonicen os pais e as nais estas concentracións. Nese sentido, tamén intentaremos ter distintas reunións nas respectivas comarcas do país para acordar a participación do que é a comunidade escolar. E tamén, desde a CIGA, vemos como fundamental é necesario levar a cabo un referéndum o 25 de outubro en todos os centros públicos de Galiza, co obxectivo de que o profesorado amose o seu rexeitamento ao que é a ampliación do horario lectivo, o seu rexeitamento á imposición de cometidos que non son propios, como a custodia do alumnado que é transportado, o seu rexeitamento á política permanente de recortes que supón que neste momento haxa 1000 profesores menos nos centros educativos, e tamén a aposta decidida por un ensino público galego de calidade. Ese referendo pretendemos, evidentemente, que maioritariamente saian refrendadas estas propostas, que será a mostra máis evidente, unha vez máis, en todo caso, unha mostra máis, pero se se quere con máis contundencia, de que todo o que está a dicir o Consello de Educación está baseado e asentado na mentira, xa que o profesorado moi maioritariamente estuvo secundando todas as accións e todas as mobilizacións e as folgas, e é realmente inadecuado, é totalmente injustificable, é totalmente un desprezo novo ao profesorado que se diga que aquel profesorado que non participou en algunha das mobilizacións é que está de acordo cos recortes que está levando a Consellería de Educación. Conseguir a igualdade de oportunidades e ao mesmo tempo ten que ir retraendo recursos que está dedicando de maneira obscena ao ensino privado e que está en detrimento do ensino público. Iso é as propostas, as accións que temos acordadas para levar a cabo durante un calendario durante todo o mes de outubro. Entón, se queredes agora algún tipo de pregunta ou algo. Si son accións que non implican, digamos, folgas ou merma nos ingresos, pensáis que si haberá máis seguimento ou cal é, digamos, a razón de cambiar de vía, non? Bueno, a acción de cambiar de vía é complementaria, non? Evidentemente a folga é o instrumento máis grande, a acción máis importante que temos como traballadores e traballadoras, todo o mundo sabemos, é o que fai máis dano, pero tamén é certo que supón un gran compromiso por parte de quen a realiza, porque se desconta para máis un momento de crise. Eu creo que quedou amosado que, a pesar diso, o profesorado está disposto, evidentemente, a fazer frente ao que é esta política educativa de acoso permanente ao ensino público, pero chegado este momento pensamos que é hora de complementar
esas accións que se están levando a cabo con outras. Eu numeré algunhas aquí, pero é certo que os propios centros teñen algúns dinámicas propias, teñen experiencia, teñen iniciativa propia e moitas veces con moita imaginación. Entón, pensamos que tamén estamos nun momento no cal débese inmiscuir de alguma maneira máis, participar máis activamente o que son os propios pais e nais como, de alguma maneira, usuarios directos seus fillos do servicio con educación. Agora ben, non debemos perder de perspectiva que un servicio público non só afecta a aqueles usuarios e usuarios, afecta ao conxunto da sociedade. A educación dun país supón e ten unha gran incidencia no futuro e no desenvolvemento dese país. Polo tanto, estamos a xogar moito, e non só os que teñen fillos e fillas, non só o profesorado, porque evidentemente tamén sufren o deterioro da súa profesión en moitos aspectos, senón o conxunto da sociedade. Se non se invirte en educación o necesario, o suficiente, evidentemente, as consecuencias pagarémolas todos inmediatamente. Para máis, nun momento, nunha situación no cal todas as estadísticas, todos os estudios oficiais que se fan, pois rematan con unhas taxas, con os estudios rematan amosando unhas taxas de fracaso escolar moi importantes. Aí temos en Galicia o 23% de taxas de fracaso escolar e aí temos máis do 28% de abandono temperando o sistema educativo cando evidentemente se debera facilitar que o alumnado poidera continuar os estudios máis alados obrigatorios. En isto ten moito que ver a oferta de formación profesional, que queda moito alumno sin poder cursar o ciclo que desexe, sin ter ciclo formativo na localidade onde vive, ou como está a suceder neste momento, como aquí en Compostela e en outras localidades, no cal hai alumnado de educación complementaria de adultos que non ten prazas do que é a educación complementaria de adultos presenciais. Esas son necesidades que se están neste momento mesmamente que non se están neste momento satisfacendo segundo as demandas que hai. Ata de agora houve unidade sindical que está a pasar agora, son medidas que convocades o... Bueno, nos convocamos as organizacións sindicais para o venres, estas propostas que acabo de dicir son propostas que hai acordo conxunto, bueno, sobre o referéndum hai alguna organización sindical que dixo que iba a estudalo, o que é certo é que, bueno, estas organizacións sindicais teñen evidentemente estruturas estatais, teñen obediencia estatal e, polo tanto, teñen unha dinámica que é estatal, que non, neste caso, evidentemente, o problema que temos en Galiza, a primeira orixe, como sabedes, é a publicación de maneira unilateral, é a supresión dun acordo que tiñamos suscrito de maneira unánime. A Administración de maneira unilateral publica unha orden que nos ampliora o noso horario de 4 horas e que nos obriga a facer cometidos que, por certo, non fai ningún profesor no Estado, só os galegos. Ante eso, aquí formamos unha plataforma e o cal lle damos a resposta con a serie de movilizacións do mes de xuño. Posterior nace unha cousa a nivel de Estado, que estas organizacións supeditan realmente a súa actividade sindical as directrices que as súas estruturas lle marcan desde Madrid e que a nós, desde o noso punto de vista, a verdad, non nos parece moi acertado no sentido de que o conflito que temos neste momento, ainda que hai denominador común en todo o Estado, en toda a Unión Europea, que como consecuencia da crise se queren tirar ou levar por diante todo o que son os servicios públicos, é obvio que evidentemente estamos ante un diseño dun sistema neoliberal que eso procura realmente recortar como para solucionar a crisis, que son os servicios públicos, precarizar o mundo do traballo, reducir os salarios, etc. O que é certo é que Galicia ten competencias plenas e toda a problemática que temos neste momento en Galicia, única e exclusivamente, ten posibilidade de resolver a Consellería de Educación. Foi que nos levou a esta situación e é a única que nos pode sacar. Os orzamentos da Consellería de Educación apróbanse, como sabedes, nos orzamentos da Consellería de Educación. Co 6,7% dos orzamentos se viran disminuados no exercicio actual, foi a Consellería de Educación, non foi evidentemente nin o Ministerio de Educación nin outra comunidade autónoma. Que neste comunidade autónoma se estea desviando 250 millóns de euros ao ensino privado é exclusivamente en Galicia. Que se concerten novas unidades no ensino privado concertado en Galicia.
que se nos amplíe 4 horas o noso horario lectivo en Galiza, que evidentemente teñamos que facer vixiancia do transporte escolar en Galiza, que teñamos menos de 1000 profesores en Galiza. É en Galiza onde temos que resolver ese problema, porque é onde hai competencias plenas para iso na Consellería de Educación. Non estamos dispostos, evidentemente, a desviar a atención de punto de mira. O noso punto de mira, evidentemente, é neste caso a Consellería de Educación, porque é a que levou a cabo estas medidas regresivas, estas medidas de recortes no ensino público, estas medidas de disminución do que son as nosas condicións de traballo, e a propia Consellería de Educación e o propio Goberno galego que ten potestade para, evidentemente, facer un xiro importante no ensino de 180 grados. Por iso nós pensamos que non podemos despistarnos, nin podemos orientar as nosas reivindicacións cara, evidentemente, Madrid, na medida que non ten ningún sentido do noso punto de vista, non ser como é, pois que hai organizacións que son de obediencia estatal e que, por tanto, se deben a estrategias e tácticas a nivel do Estado e non, evidentemente, a situación que estamos a vivir en Galiza. Aquí iniciamos un proceso de movilización, tuvamos unha serie de folgas, temos que resolver o conflito fundamentalmente e nós imos estar dispostos a batallar, pero, evidentemente, contra quen tomou as resolucións, contra quen tomou as medidas e contra tamén ten nas súas mans a posibilidade de ratificar.